Hoxe en Musigalité coñecemos un dos recunchos favoritos de Silvia Penide en Coruña. Paseamos por Caldas de Reis cos membros da banda Iglú e acompañamos a Cora Novoa nunha das súas visitas á súa cidade natal, Ourense. Silvia Penide para min é contundencia. O secreto é a súa constancia e o traballo a calidade que ten cando toca, cando convence a xente para facer o que ela quere, como a ela lle gusta, conseguindo sempre uns resultados que nos escenarios son redondos. O mismo que pon en cada traballo que fai en cada cousiña pequena, sempre xuntando moitas pezas para facer un conxunto que despois dá un resultado que a xente a deixa abraiada. Hoxe en día, verse na tesitura de ter que reeditar un disco varias veces porque este non deixa de esgotarse no mercado é un dos síntomas máis claros de que se están a facer as cousas moi ben. É o caso de Animal de Compañía, o derradeiro álbum de Silvia Penide, que xa comeza a darnos pistas sobre o seu vindeiro traballo. Como ela mesma di, pintemos todo de prata. Por algo será. No hai sombras, no hai colores oscuros. Tú brillas más de lo normal. No hay dudas, todo es transparente. Las horas solo pasan por tu lado sin tocarte mucho, dejándote espacio como un susurro con sumo cuidado. Porque tú brillas más de lo normal. Aullido, rompiendo la oscuridad. Y todo es un baile de disfraces mientras yo me fijo en todo cuanto haces. No debería mirarte, pero hay algo extraño, algo inexplicable. Es que tú brillas implacable. Tú brillas implacable. A miña primeira guitarra chega ás miñas mans gracias un pouco a algo providencial, podemos decir, porque atopei na rúa un sobre con 8.000 pesetas da época, que naquel momento pois foi un pouquiño o que marcou a diferencia, non? Meus pais puxeron os cartos que faltaban e de aí saiu a miña primeira guitarra coa que compuxen as primeiras cancións. A última guitarra foi tamén un pouco unha casualidade, porque ia mercar outra cousa a tenda de música e resulta que esta guitarra que teño agora era que a xente probaba, estaba ali de proba un pouquiño e gustoume que ten pois unhas muescas, non, de que a xente a tocaba e aparte que está un pouquiño rebaixada tamén, pois me gustou ese símbolo, non, de personalidade que ten. O disco pasou un pouquiño que pasara como o primeiro disco, non, con kilómetros, que a xente pois asistía aos concertos, sabía as cancións, foi un pouquiño ese revulsivo, non, o que me levou a reeditar e aproveitar un pouquiño ese tirón, e a verdade é que conseguimos moitas cousas gracias ao Animal de Compañía, non, é un disco que marcou tamén un antes e un despois. De Félix Arias, a verdade é que xurde un pouquiño porque eu son fan antes que compañeira de traballo, non? Fixemos un concerto conxunto no Teatro Rosalía da Coruña e eu iba a tocar con el, pero en calidade de fan. Despois coñecímonos, decateime de que é unha persoa, un artesano da música, encántame a súa maneira de entender as cancións e dai un pouquiño canciones ajenas, cancións alleas, botou a andar. Temos que seguir pelexando moito. Eu participei, por exemplo, en espectáculos como Sete Sereas, que foi unha delicia musical e personal, pero sí que é verdade que teño que decir que en toda a miña carreira, que xa son anos, só me atopei cunha muller técnico de son, e iso é significativo, non? Xa non solamente as cantantes, senón todo o que rodea, non, o escenario.
veces en el día tomo aire. Buenos días, desculpa, a sala de exposicións? Sí, arriba, pero ti es Silvia. Sí. A cantante? Sí, sou eu. Cantante ben cheo. Veña, imos. Moitas grazas. Tan lejos de ti, donde no me haga daño tu voz, donde sueña en silencio tranquila, en la calma de mi corazón, donde no... Silvia, que o vindeiro disco, que tal? Pois a verdade é que estamos moi contentos. A verdade é que teño un equipazo con Celso Madriñán, con Félix Arias, con Arturo Vaquero, estamos facendo piña e con todos os músicos, toda a xente que está metida no proxecto, a verdade é que é super contenta. Que ben. E mira, o panorama da música na Coruña? Pois a verdade é que vexo un panorama forte, vexo que hai moitísima xente que está pola labor de colaborar, moitísima xente moi boa música e creo que temos pois moito futuro aquí en Coruña, moito presente tamén. Pois mira, falando de música, aquí esta exposición de puro swing, exposición de péndulos, espero que che guste, deixuche porque ando un pouco liada, vale? Graciñas por vir. Graciñas a ti, de verdade, moitas, acá. Ata a próxima, Silvia, sorte. Chao. Fantasma bicolor, soy un animal de compañía. Lo que se dice sin pensar es lo que marca diferencias. Pois o meu formato favorito eu penso que sigue sendo a cinta de cassette. O vinilo gústame tamén, estou ademais collendolle o gusto pouco a pouco, pero creo que o cassette tiña aquel encanto, non? Esa cousiña de aparte que me parece moi bonito físicamente, pero bueno, supoño que o que máis funciona hoxe en día pois é digital e sigue a ser o CD. Mais que a hora de escribir cancións, unha musa que non falta na miña carreira, ademais desde o principio, dende que era xa adolescente, Cristina Rosenbinge, pois un pouco pola súa evolución artística, era a Cristina de Alex y Cristina, e a verdade é que me encanta a súa versatilidade, cada disco ten un aquel diferente, e sí que a verdade é que é un punto de referencia para min. A onde me gustaría ir tocar? Supoño que non hai ningún sitio concreto, a verdade é que tocar en sitios fora da casa moitas veces me gusta porque coñeces a xente dun xeito diferente, non? O público que está moitas veces é moi amable, podes ver os sitios onde actúas da súa man, ves un poquinho a personalidade do sitio onde estás tocando polo público, como aplauden, como miran. Entón non hai ningún sitio concreto, que sí que me gustaría é tocar nos máis sitios posibles, que a miña carreira pois fose nunha progresión a alta e poder tocar cada vez máis e cada vez a máis sitios e coñecer mundo coa música, que me parece un xeito perfecto de coñecer mundo. Soy un animal de compañía. Soy un animal. Unha anécdota curiosa que teño con eles foi a noite que os descubrín, que foi nun Galiza on Tour, aquí pretiño na Sala Capitol, que tocaban eles e máis Maryland. Fomos a descubrilos, unha colega máis eu, sin saber moi ben o que íbamos a ver, e descubrimos unha banda que nos quedou realmente mal. No escenario que era unos fatal, cousa que fomos arreglando co paso do tempo, e ao final levámonos de maravilla. E sobre todo destaca a enorme personalidade que ten o líder tan carismático como é Benny Ferreiro, que todo o que toca convirte en algo bastante especial. Boa, Rubén.
Bueno, a ver se me podes facer aí unha hamburguesa completa sen cebola, máis un sándwich mixto doble para levar, vale, meu? Como un deses equipos que sempre se atopan en primeira división e parecen xogar ben por unha cuestión de principios, milite quen milite nas súas filas, Igloo é unha banda de canteira que semella ter nacido para instalarse cómodamente na máxima categoría. Gozando dun recoñecemento incuestionable por parte de crítica e público, calquera pode ser a tempada na que por fin gañen a Champions. Tiña, Rubí. Venga, bon provecho. Cultura Quente, Igloo, creo lembrar que tocamos alá polo ano 2006 máis ou 2009, mas para ser unha banda de Caldas de Reis creo que tanto Igloo como outras bandas de aquí non teñen tampouco demasiado apoio por parte da xente que organiza o festival. Os meus compañeiros levan menos anos en Igloo que a min, pero bueno, levan xa uns aniños e non tiveron a sorte de tocar no Cultura Quente, pero bueno, tamén é unha pregunta aberta para tocar aquí de cara ao vindeiro ano. Estamos aquí Igloo, tamén é un chamamento para apoiar a outras moitas bandas que hai aquí en Caldas de Reis, cada ano hai máis, é algo moi bo para Caldas, e nada, animadevos a ter a iniciativa de apoiar as bandas de Caldas de Reis, claro que sí. É verdade que si tiven un local aquí 12 anos, o Mami máis o Minimu, pasaron grandes cousas nese local, boas, malas, pero claro, 12 anos dan para moito como xerente dun local. Hai un libro moi famoso para os que nos gusta este tipo de música alternativa que se chama Una semana en el motor dun autobús, que é de Los Planetas. Eles mesmos estiveron no noso local xunto con bandas como Sidoní, Deluxe, un montón de bandas. Foron momentos moi especiais, tanto como fan daquelas destes grupos, como hoxe en día sendo compañeros deles, decir que algún deles no Cultura Quente acabou cos pantalóns correndo polo local, pantalóns polos tobillos, foi unha época moi divertida. Desde fai 8 anos pasou a outro plano o local, digamos que agora é o noso local de ensaio e estudio de grabación, pero... No corremos en pelotas. A los ensayos. Claro. Fala por ti. Por lo menos para estoy bien. E nada, son épocas moi bonitas, a maioría tense que quedar aquí en segredo, hasta que fagamos un libro, a segunda parte de Una semana en el motor dun autobús, amigos. Lástima que
Penso que cada un dos componentes da banda ten unha canción favorita, o que lle chega un pouco dentro. Entón, creo que o máxico que ten Igloo é isto, que non hai unha canción sola que nos chegue. Non sei, por exemplo... de Ausencia Parcial, por exemplo, ou Nina Culagina. Mira, eu máis de Pase de la Muerte ou Átomo. Sí. Cada un ten a súa... O que tende a ser máis duro ou máis blando, temos un pouco de todo. Exacto. Depende da época, porque digamos que temas como Todos os días amanece, que son temas máis lentos, máis difíciles de presentar en directo, tócanse menos, entonces sempre hai máis ganas de presentalos. Ada ou mesmo La Reina Ourensana, que dos temas que temos agora aí máis presentes tamén, porque é un pouco intercambio co público. Se ti ves que a xente conecta cunha canción e o pasa ben durante un concerto e todo, ese tema que xa te gustaba antes medra moitísimo máis. Entón, La Reina Ourensana é un dos, digamos, dos singles por excelencia de Igloo que estamos presentando agora mesmo co novo disco. Con boa resposta. E con boa resposta. As que máis gusta a xente tocar. Sempre hai unha raíña ourensana, unha raíña pontevedresa, unha raíña madrileña portuguesa. Hai unha historia que foi escrita nun principio, logo foi modificada para adaptar a canción. Julián suxeriu modificar o estribillo cando xa estaba a canción creada e se adaptou unha nova letra, pero bueno, ten a súa propia vida a canción. Este tema partiu fai moitos anos en Ourense, saindo por ali Adolfo Langa de la Catedral Sumergida, máis Miguel Ribeira de Maga, da banda Maga. Unha noite, salindo por Ourense, buscábamos o Torgal, unha muller acercouse a nós, nos levou hasta o propio Torgal e ali surdiron diferentes historias que están contadas nesta canción, que se queredes ver como se desenvolve, podedes acercarvos ao concerto, sempre facemos a adaptación para cada ubicación na que nos atopamos. Eu son a avoa de Cora Novoa, artista, da que compón música electrónica e faino moi ben, tan ben que eu non topo outro que a faga como ela. Ela, soxiña, sin nada axuda de nadie, marchou polo mundo tocando música, encontrando compañeiros, encontrando xente de moita fama, moita máis categoría dela, e fanse todos amigos da miña Coriña Novoa. Quen diría que eu iba a meterme que me gustase a música electrónica? Pero a veces metela un cantiño tamén pequeno, ese cantiño non se me esquece. Dende o momento en que deixou Ourense na procura de novas fronteiras, Cora Novoa converteuse nunha trotamundos incansable que rematou por derribalas todas. Percorrendo a senda da música electrónica, hoxe en día o seu nome é toda unha marca internacional e selo de identidade da música feita en Galicia. Ourense que eu lembro dos comezos da miña infancia, pois o lembro con moito mimo, con moito cariño, os meus pais, a miña familia, a comida, as costumes. É sempre un placer e sempre aproveito pois cada 3 ou 4 meses a visitar a miña Galicia querida. Eu creo que sí que atopei o que buscaba, que sobre todo é ser feliz.
Non teño outro obxectivo na vida senón ser feliz e loitar polo que quero, que é a música. Vivir en cidades como a Berlín ou Barcelona ou ir de xira a México ou a Argentina, para min son cousas que han marcado moito, no? A miña forma de ver a vida personal e tamén a profesional. Claro que influencia a miña forma de ver a música e a hora de crear unha canción, un álbum, un single, unha remezcla, as viaxes, non? A xente que coñeces, as experiencias, a comida, todo, non? É un cúmulo de sensacións que a hora de entrar no estudio, pois tes que reflexalo. Eu son moi fiel sempre a contar historias que eu vivo. Voltarei a Ourense porque é a miña cidade, o meu é unha forma tamén de vivir esta Galicia que tanto amo, aunque estei viaxando todo o día, viva fora, pois sempre esa morriña galega a teño dentro. A idea de ter un selo discográfico propio sempre estivo na miña cabeza. Sempre tiven ganas de poder xuntar as pezas que me gustan, pois do arte, do diseño e tamén da música, e formar un proxecto creativo. Sempre houve moita cultura da música de todos os estilos na miña casa, sobre todo polo meu pai, non? Dende música clásica, jazz, bossa nova, flamenco. Entón eu tiña uns estudios de flauta travesera máis clásicos e sempre tiven interés pola música, entón derivou na electrónica por circunstancias, pero bueno. Next time you watch sunset in the island of the bay, let your eyes roll and blow with the melting ambrosia of the shining. A miña evolución como artista, dende que comecei a facer música aquí en Ourense ata agora mesmo, que estou en Barcelona, aunque viaxo moito, pois sobre todo unha cora máis madura, moito máis sosegada. Digamos que os comezos foron máis revoltosos porque de alguna forma a miña creatividade era máis inocente e iso tamén se nota, no? Por lo menos eu o noto nos meus traballos. Bos días, Cora. Que tal? Outra vez por Ourense. De volta, outra vez. Que tal, que che apetece, entón? Pois quería probar algunha cousiña que teñas así de temporada, unha pizza. Moi ben, pois temos unha pizza de pulpo que leva unha base de pataca con crema de queixo e unha algas con mozzarella e encima leva un carpacho de pulpo adobado como pulpo a feira normal, pimentón dulce, picante con aceite de oliva. Perfecto. Vale. Encántame. Moi ben. Perfecto. Vale. ¿Qué pasa? ¿Qué tal todo? ¿Qué pasa, John? Estaba aquí tomando unos pinchines. Teño ganas de saber que se está facendo ahora mismo
en Galicia, porque estou un pouco desconectada. Sí, bueno, eu polo que, como tú sabes, que tamén vou moito polo local del, veo que está traballando moito con xente daqui de Galicia, que ha montado un sello de vinilo que chamase Certain People. ¿Ah, sí? Nada, estou traballando con eles, pois eso, unha programación de artistas, DJs de fora, DJs de aquí de España, bueno, facendo así un pouco... Fan festas tamén, non? Sí, eles tamén fan pola súa conta, fan as súas cousas, algún showcase, algunha entrevista tamén, bueno, van funcionando aí, empezando, sabes? Eu que gustábame moito é o 981, o que non sei se siguen facendo en Coruña, era, non? Ese festival, ao final, pasou de ser un único festival que había, pois, como sabes, no Playa Club de Coruña, un ambiente bastante bo, e pasou a estar en Madrid, pasou a estar en Londres. Creo que leva un ano sin facerse, pero creo que este ano vai volver a retomar o que sería o proxecto. Para mí era unha mezcla perfecta de as novas tendencias e tamén confiando no que temos, non? Que eu creo que temos unha moi boa cantera e que é unha pena que aquí non se apoie este tipo de proxectos, salvo nada, dous cousiñas, e que está casi morta a escena en, por exemplo, eu non coñezo en Lugo ou, non sei, en Santiago. Eu creo que é canteiro, o problema é que non hai oportunidades, sabes que, quitando o local que ten el, que si aquí en Ourense pode programar, ou a Sala Berlín, que igual é un ambiente un pouco máis tecno ou outro tipo de música igual que non está tan enfocada con nós. Si hai canteira, eu creo que o que falta é apoio para esa canteira. Vigo tamén estaba facendo cousas tamén moi interesantes, pero eso, falta un pouco de público, non é o Vigo de antes. Está xente de Sonsby Groove, está xente de Big Scala, que ahora está un pouco máis parados. Pero bueno, tamén en Coruña están fanzines, facendo cousas tamén bastante... Eu creo que ahora a escena en Galicia está bastante ben. Eso que dices, ao mellor Santiago e Lugo están un pouco máis baixos, pero bueno, eso tamén é cousa de tempo, de dedicación. Sería xeñal poder facer unha especie de xornadas, facer algo que compendie un pouquiño tamén e que traer pois a nenos pequenos, a familias que vexan que a música electrónica é unha ventana abierta pois as novas tendencias, non? Que non é a veces sota caballo e rei, non? Temos un proxecto que dice The Week, que é un pouco pois ese proxecto de culturizar un pouco a xente dentro da música, as xornadas que hubo en este caso componentes, ti sabes, Jaime bajo Ulloa ou gente de moito nivel que eu creo que o que lle falta a ese proxecto aquí en Ourense é alguén que poda encaminar hacia o lado que non sabemos que é o que realmente necesita, que é un lado educativo. O importante é que estamos facendo cousas, que estamos loitando polo que queremos, que eso para mí é o necesario e somos os que estamos impulsando, sobre todo xente como vos que estáis aquí, porque para mí é moi fácil, eu veño de visita, pero en realidade a mí encantaríame tamén sempre que podo facer cousas, por exemplo, a presentación do álbum fixena aquí na Ourense porque para mí era moi importante. Podería facela aí en Barcelona, facela nun club de 700 ou 800 personas, pero preferín facela aquí con 100 personas e facer algo especial. Descentralizar a cultura para mí é importante e que aquí se fagan cousas interesantes. Entón, eu creo que se seguimos polo camiño, aunque non teñamos o apoio, pois vamos ben. La abuela de Cora es cojonuda, la abuela de Cora es cojonuda.